Moi bo día a todos e a todas. Moitísimas grazas por estar aquí noutra rolda de prensa posterior á Xunta de Goberno que vimos de celebrar, en a que aprobamos máis de 800.000 euros para dinamizar os concellos, impulsar a vida cultural e turística e impulsar novas oportunidades para a mocidade. En concreto, 120.000 euros para as axudas ás escolas de música da provincia, preto de 170.000 euros para impulsar un produto cultural arredor da festa do Corpus Christi en Ponteareas e máis de 500.000 euros para investimentos en concellos ao beiro do Plan Máis Provincia. E, ademais, aprobamos a ampliación do programa Erasmus Plus 2024. E comezamos precisamente por este asunto, por o Erasmus Plus, que implica falar da mocidade, o xa presente pero futuro da provincia, porque realizamos un programa imprescindible na súa formación como é o Erasmus Plus, e o que fixemos foi, a este programa dotado con 900.000 euros, o que fixemos foi poñer e incrementar o número de duración, que pasará de 15 a 24 meses. A súa data de finalización rematará así o 31 de maio do 2026. É un programa que o que fai é facilita que o alumnado e o profesorado de centros de FP da provincia poidan realizar prácticas e completar a súa formación en empresas e institución de países da Unión Europea. É un programa que recibe unha axuda, como xa teño comentado noutras ocasións, de 690.000 euros do SEPI e do que se podrán beneficiar 94 persoas. 20 xa están no estranxeiro, en países como Italia, Portugal, Malta, Irlandia e Escocia, e outras 74 que van a partir nos meses de xullo, 3, de setembro, 13 e outubro, 54. En total, insisto, 74 estudantes de centros educativos de FP da provincia. E onte mesmo mantivemos un encontro a vicepresidenta Luisa Sánchez con eles aquí no Salón Provincial a efectos de proporcionarlles toda a información e que eles tamén aclarasen todas esas dúbidas nesas máximas que temos neste goberno, que é escoitar, entender para logo atender. E queremos que a nosa mocidade, o gran piar desta provincia, sexa a mellor formada da historia, teña un maior coñecemento posible para poder facer fronte aos retos do futuro, aprenda no estranxeiro e despois, por suposto, regrese para poñer todo ese talento a disposición da provincia. E pasamos páxina para falar agora de cultura, en concreto de escolas de música, que son uns auténticos dinamizadores culturais das pequenas e grandes vilas, porque hoxe aprobamos unha nova liña de achegas dotada cun orzamento de 120.000 euros, 20.000 euros máis que o ano pasado, e no conxunto son 30.000 euros máis que no ano 2023. E aquí o que van a permitir estas axudas, repito, 120.000 euros, é apoiar as escolas de música dependentes das asociacións sen ánimo de lucro. E con isto van a poder permitir sufragar gastos de persoal, material de oficina, suministros, a reparación dos seus locais, a reparación de instrumentos, primas de seguro, servizos de asesoría ou xestoría e tamén a parte de prevención de riscos ou recoñecemento médico, entre outras cousas. Estas axudas outórganse por concurrencia competitiva e os criterios que se teñen en conta, algúns deles, o número de alumnado, número de docentes, o orzamento da escola ou tamén as especialidades impartidas. E creemos que estas axudas son fundamentais para entidades sen ánimo, para que entidades sen ánimo de lucro manteñan con vida as escolas de música máis alá das que hai de dependencia dos concellos. E sabedes que, ademais, o municipalismo é unha das bandeiras deste goberno e o asociacionismo tamén. En este sentido, aquí é a mostra con feitos de que vamos dando pasos a efectos de seguir impulsando e tendo esa relación tan importante para a provincia e para todos os veciños e veciñas da mesma. E seguimos no ámbito cultural, porque nesta ocasión vamos a falar tamén de cultura,
pero vinculada ca promoción turística, porque aprobamos o expediente de contratación por valor de preto de 170.000 euros para levar a cabo o produto de realidade virtual en torno á Festa do Corpus Christi e a creación dun museo ao aire libre. Fai unhas semanas aprobábamos o convenio co Concello de Ponteareas para levar a cabo esta acción que se encadra dentro do Plan de Sostenibilidade Turística do Condado Paradanta, unha terra entre ríos, dotado con 1,5 millóns de euros, donde conseguimos fondos europeos. E hoxe seguimos dando pasos cara a este proxecto para que, por fin, a cidadanía poda gozar canto antes de todas e cada unha das accións que vamos a realizar en Ponteareas. E, concretamente, vamos a implantar e tamén toda a parte de mantemento dunha plataforma museográfica virtual que vai poñer en valor a Festa do Corpus Christi como un recurso turístico e tamén a creación e instalación de elementos para a divulgación e interpretación deste grande acontecemento declarado de interese turístico internacional. En definitiva, unha iniciativa que desde o punto de vista turístico nos permite seguir promovendo o crecemento equilibrado e sostible e logo pois algo clave, que é a modernización e digitalización deste sector tan importante para a nosa economía. E rematamos os asuntos da Xunta de Goberno, como sempre, con investimentos para concellos. Aprobamos máis de 400.000 euros para que 3 concellos realicen investimentos a través da liña 1 e logo máis de 120.000 euros na liña 3, a de activación de emprego para o Concello de Rodeiro. En total, andamos próximos aos 540.000 euros de investimentos, de mobilización de recursos para os concellos da provincia. E destos 3 concellos que se verán a beneficiar da liña 1 son Cuntis, Silleda e Tui. E aquí, pois, gostaríame salientar os máis de 160.000 euros que vai recibir o Concello de Cuntis para a mellora do pavimento dos camiños situados nas parroquias de Arcos, Estacas, Cuntis e Troáns, como xa informou o diputado Ricardo esta semana, tamén no Concello de Silleda, unha actuación que vai a ser financiada ao 100%, ao igual que Cuntis, con fondos provinciais. Así que, unha vez máis, seguimos avanzando no reparto nas achegas de recursos aos concellos e este plan, o máis provincia, dotado de 48,2 millóns de euros, pois xa procedemos ao reparto de case 41 millóns de euros. Eu, pola miña parte, era o que tiña ben a trasladarvos e, se hai algunha pregunta a realizar, pois, gustosamente vos la resposto. Bueno, pois non habendo, oye, moitas grazas, benvidos aos que aquí vexo caras novas, eso é bo síntoma, que teñades unha moi boa fin de semana. Veña, chao.